A cabaza encantada. Fai moitísimos anos nunha casa encantada había unha cabaza maldita que tiña unha fantasma dentro, pero ninguén o sabía. Un día, Antón e Sabela estaban xogando o escondite no xardín desa casa. Antón abriu a porta e subiu as escaleiras para agocharse debaixo da cama do cuarto de invitados. Ali viu unha araña peluda e saíu correndo. Caeu a rolos polas escaleiras e ao final tropezou coa cabaza. Co golpe a cabaza abriuse pola metade. Entón saíu a fantasma e dixo: "Son a fantasma da casa encantada. Debaixo da cama hai unha araña." Antón foi chamar a Sabela. "Sabela!" Xuntos volveron a casa para ver o que pasaba. E ali atopáronse coa fantasma, que lle volveu dicir: "Son a fantasma da casa encantada. Debaixo da cama hai unha araña. Imos buscala." E Sabela dixo: "Sí." Os tres subiron as escaleiras e no cuarto de invitados viron a araña peluda a pata da cama. "Son unha araña con moito patas, como bichiños moi pequeniños." A araña foi con eles ata o baño e ali atoparon un morcego. "Son un morcego con moito pelo. Estou cego e teño moito medo." Entón levárono con eles e foron á cociña, onde atoparon unha bruxa. "Son unha bruxa fea, flaca e bella, e quero facer unha festa de moitas candeas." Todos xuntos, Sabela, Antón, a bruxa, o morcego e a fantasma fixeron unha festa de Samaín e comeron a cabaza enteira. E colorín colorados, de conto está rematado.